No marco das celebracións pola Semana Internacional das Persoas Xordas, nesta xornada, as asociacións queren reclamar o recoñecemento pleno dos seus dereitos lingüísticos baixo o lema "Non hai dereitos humanos sen o dereito á lingua de signos". En Galicia hai unhas 20.000 persoas con discapacidade auditiva. Hoxe é un día moi especial, celebramos o Día Internacional das Persoas Xordas. É un valor moi importante para que a xente nos visualice, vexa a lingua de signos, o valor da comunidade sorda. Hoxe, baixo o lema "Non hai dereitos humanos sen o dereito á lingua de signos". En realidade é difícil sinalar, nós precisamos accesibilidade en todos os ámbitos, pero se tiramos que destacar poríamos o foco na educación. Precisamos que haxa centros de referencia e os nenos non este sós nos centros educativos. E cando falo de agrupamentos provinciais en centros educativos onde os nenos xordos podan estar xuntos, entre iguais, e fomentar a súa identidade e interactuar entre eles.